Non todo o mundo ten a sorte de comer de restaurante entre semana, pero comer na oficina non ten por que estar reñido con descoidar a saúde. Pratos caseiros ou preparados con alimentos frescos son as opcións máis escollidas por quen ten que levar a comida ao traballo. Da cociña de Manuela saen a diario unhas 40 comidas para quen come no seu lugar de traballo. Levan moito para a oficina, levan ao mellor para colexios que teñen turno de tarde e veñen aquí tamén a coller. Outra opción é levar a comida da casa. Quen o fai di procurar unha alimentación xa. Trabajo de bombero y tengo que cuidarme la salud, con lo cual la comida tiene que ser controlada. Lo que me hago para cenar, me hago un poco más y me llevo al día siguiente el tupper para comer. Normalmente hago eso. Suelen ser comidas simples, sinxelas, eu que sei, pasta, ensaladas, cousas dese estilo. Manuela ofrece menú completo ou medio menú, no que non faltan verduras, pastas, peixe ou carne. Casi sempre cociño todo ao forno, o sea, poucas grasas, despois sí que tamén no inverno hai moito de cuchara. Comer no traballo tamén pode ser unha vantaxe. A especialista en nutrición, Fátima Branco, destaca que as cantidades adoitan ser máis reducidas. Con todo, fai unha advertencia. Importante, si comen na oficina, que non estén traballando, sino que sexa un momento de liberación, de descanso, para comer despacio, non facelo rápido, porque senón a digestión é peor, a acumulación de gases, etc. Outra recomendación, evitar os envases de plástico e se quence a comida que se faga nun recipiente de vidro. Comer na oficina sí, pero sen descoidar a saúde.